Poesía, un árbol esquecido. Estamos aquí reunidos, ya preto do mediodía, para celebrar xuntiños o día da poesía. Pensamos que estaría ben quedarte en este recuncho cun árbol que comparte en el moitos nosos segundos. Los escondite testimonio. Escondite testimonio. E presta, generoso. E presta, generoso, de las polas para que los rapaces suban. La primavera ilumina este anaquido. Para que pega o melo. Para el nelo o sea un niño. O rey de Duido foi se levando eucaliptos na corte. Se izaron dentro do patio abandonada a súa sorpresa. Por os isos de verdor. Por a súa madeira forte. Saochada, soñando mirando ao norte. Moi ben. Gracias por estar conosco, por a túa sombra e beleza, que cuidándote nos, ninguén xa de ti se esqueza. Levas vendo pasar uns centos de cativos que contigo fanse fotos para ser recoñecidos. Este día é para ti, nosa árbore esquecida. En a túa honra facemos os de terceiro poesía. Bravo.